O 5 de xulho de 2024, a Real Academia Galega reuniuse en pleno para votar a candidatura que sería homenaxeada no Día das Letras do 2025. Escolleuse poñer en valor a poesía popular oral representada a través dunha candidatura colectiva composta por Adolfiña e Rosa Casás, Eva Castiñeira e Prudencia e Asunción Garrido e Manuela Lema. Optábase por poñer en valor o labor dunhas mulleres que foron guardiáns da nosa lingua, cultura popular, que xa non hai un pobo máis vivo que un pobo que cante e que lle acontece. Pese a prohibición da lingua galega nos textos escritos, a partir do século XVI, a poesía oral mantívose viva ao longo do tempo. Fluíu como unha corrente subterránea alternativa, a denominada literatura culta, e coa oralidade como medio de expresión e transmisión e foi fundamental no resurgimento da literatura galega, xa que Rosalía de Castro nos seus cantares gallegos bebe directamente da poesía popular. O valor deste patrimonio fora xa recoñecido polo padre Sarmiento no século XVIII, por Xosé Pérez Ballesteros no século XIX e por Carlos San Pedro Folgar, entre outros, no século XX. Parte deste patrimonio está a ser custodiado por diversas institucións: o Museo do Pobo Galego, o Consello da Cultura Galega, o Museo de Pontevedra, que incluyen rexistros sonoros e audiovisuais. Os coros históricos, cantigas e agarimos, cantigas da terra, toxos e flores ruada, e as asociacións culturais Aturuxo, Eidos, Arancandaina, Brincadeira, Arume, Xiradela, Donaire, Fiadeiro, Raigañas de Cerqueda, dende finais dos anos 1970, ademais de faceren traballo de campo recollendo letras e coplas, deron docencia e espallaron as letras, bailes e músicas. Todos estes colectivos foron axentes con múltiples facetas: lingua, música, baile, vestiario. Este labor fructificou tamén nos últimos anos entre a mocidade, novas figuras da regueifa, grupos que trascenden os ritmos tradicionais con fusión con novas músicas. No século XXI foron enfilando Fuxan os Ventos, Milladoiro, Leilía, Mercedes Peón, Lucía Senlle e Xavier Díaz. A tradición volveuse vanguarda. Nun momento en que a lingua galega presenta as cifras máis baixas de coñecemento e uso entre a xente máis nova, asistimos ás novas foliadas. O recoñecemento dos nosos devanceiros e a nosa memoria, a nosa historia como pobo e o mantemento da nosa lingua. As mulleres foron figuras centrais na creación, preservación e transmisión da poesía oral. As pandeireteiras son símbolo de resistencia, apoderamento e sororidade. O gaiteiro toca no espazo público e as pandeireteiras tocan no privado conforme o papel socialmente asignado ás mulleres. Precisamente, aínda que é certo que tamén houbo homes que preservaron e enriqueceron esta tradición, optouse por unha candidatura feminina para o Día das Letras Galegas, para visibilizar o dobre ocultamento que implica o entrecruzamento do xénero e a materia popular. Un dos factores que dificulta a elección concreta das persoas foi o carácter anónimo de transmisión popular. As mulleres non eran coñecidas alén dos límites das súas aldeas. Os grupos que se constituían non adoitaban recibir nome nin se axustaban a formatos fixos. Non buscaban gabanzas, máis alá da súa contorna. Durante séculos, a nosa literatura quedou reducida á oralidade e non se empezaron a recoller cantigas por escrito ata mediados do século XVIII. Nas cantigas populares hai xoias poéticas extraordinarias. Dorothée Schubart, musicóloga suiza protestante da clase media, apaixonada pola música tradicional galega, dedícase a recuperar a tradición oral da man de cantareiras anónimas. Para logralo, aprende a lingua galega e percorre entre o 1978 e o 1983 as aldeas do país, gravando en cintas de casete a mulleres como Adolfina e Rosa Casás, a Eva Castiñeira ou as pandeireteiras de Menis. Visitou en torno a 100 concellos e 250 lugares, entrevistando a perto de 600 informantes de quen recolleu arredor de 2.000 melodías. Os 7 volumes do cancioneiro popular galego que resultaron deste traballo publicáronse entre 1984 e o 1995. Schubart interesouse por distintos campos que van dende a arqueoloxía e a historia antiga
a lingüística en xeral ou a historia das relixións, da arte, o simbolismo e a estética. As pandereteiras de Mens viaxaron por toda Europa e América coa súa música acompañando a partir de 1972 coa agrupación folclórica Aturuso. A historia das vellas de Mens foi rescatada unha obra completa de Beatriz Busto. Dorocé quedou abraiada pola variedade das melodías e a originalidade das súas coplas, moitas delas improvisadas en regueifas. Schubert describe os principais tipos melódicos, trata e detalla a relación entre a letra e a melodía, describe xéneros musicais, lanza hipóteses sobre a súa evolución e sobre as conexións coa música do resto da península e de Europa, ademais de ordenar as melodías sistemáticamente. Adolfina e Rosa casadas eran tía e sobriña, pero criáronse prácticamente como irmás. Eran fillas de solteira, dende ben cativas tiveran que gañar o pan en condicións moi duras. Coñecidas na súa contorna pola súa arte de cantareiras e tocadoras, a súa presencia constituíu unha atracción destacada nas foliadas da zona de Cerceda. A chegada da radio nos anos 50 e dos grupos gaiteiros da Coruña mudaron os costumes. As cantareiras ficaron silenciadas durante longo tempo. Rosa emigrou a Inglaterra nos 60 e Adolfina quedou na vila da Igrexa ata que nos anos 80 se volveron xuntar e recuperaron a súa forma de tocar nas celebracións familiares. Eva Casiñeira nada musía, cantaba xa en bailes e romerías. Con 8 anos, emigrou a Coruña para traballar no servicio doméstico. Foi un dos socios da discográfica Ruada, unha das casas nas que traballaba, quen se deu conta do seu talento musical. Gracias á súa proposta, Eva acabaría sendo, xunto coa súa irmá, en Gracia, na primeira pandereteira que subiuse a un escenario cun grupo de folclore.